Vilagarcía en Común insta a Xunta de Galicia a deseñar un plan de transporte que se adecue á capital arousá. A formación vén de presentar as alegacións ao nomeado documento. Dentro das súas propostas encóntrase a de non limitarse só aos lindes da vila e ampliar as redes de autobuses ao resto de concellos. O servicio debe prestarse máis aló do noso concello e invitar a que os cidadáns e habitantes de toda a comarca entendan que en Vilagarcía temos unha cabeceira de transporte fundamental como é a estación do tren. E iso para nós debe artellar e ser o eixo fundamental de todas as liñas de autobuses, tanto comarcais como urbanas, o sea, interurbanas e urbanas, que pasen por Vilagarcía. Ben, rematen ou comecen en Vilagarcía, teñen que tener ou ao menos un enlace ou unha parada preto da estación de autobuses ou preto da estación do tren. Consideran que a Xunta acaba de perder unha oportunidade de outorgar a Vilagarcía unha intermodalidade que toda a comarca necesita. A posibilidade de que os habitantes dos concellos veciños non teñan que coller o coche para chegarse á estación. E tamén se perde a ocasión de deseñar liñas efectivas dentro da vila. Perde tamén a oportunidade de diseñar liñas que sean efectivas en Vilagarcía. Nos apostamos porque Vilagarcía merece ter de unha vez por todas liñas que nos leven aos veciños e veciñas a aqueles puntos de interés. En puntos de interés destacamos o Centro de Saúde de San Roque, o Centro do Hospital do Salnés, os polígonos industriais, como decía antes tamén a estación de tren, estación de autobuses, e moitos máis sitios que están deixados non solamente xa no servicio en sí, sino tampouco se lle prestamos servicio de transporte ás persoas que teñan que acceder. Dentro das rutas internas, os comuns queren reformar a liña Vilaxón-Carril e facela circular unindo a Rubiáns. Deste xeito concentraríase moitos dos servizos importantes da vila, como o Concello, o Hospital, o Centro de San Roque e os núcleos de interés histórico como son Carril e Vilaxón. Tamén piden que o acceso a estes servizos teña o mesmo custo para todos, aínda que dende algunhas aldeas se necesiten coller 2 autobuses.